Hoxe os nenos e nenas de sexto B imos representar unha obra de teatro chamada Territorio da Man. Esperemos que vos guste moito. Este señor que estades a conocer non é un señor, é un territorio, o territorio da Man. Podedes observar que del móvense 5 habitantes, quero decir, 5 dedos. É ben sabido que en todos os territorios hai problemas e no territorio da Man non podían faltar. E van ser eles mesmos, os dedos, os habitantes, que lles van contar. Eu son o máis niño, o máis pequeniño. A vista dos vosos ollos presentes o matapiollo. Para que quede ben claro, eu son o dedo do aro. Eu chamame Burabolos. Eu, o máis grande de todos. Eu son un dedo importantísimo, excelentísimo, máis que dedo, son dedísimo. O dedo das revistas do corazón, o dedo dos anís de ouro e pedras preciosas que lucen as marquesas e as estrelas de cine. Un dedo resplandecente e aristocrático, non como outros dedos que nunca que saben facer é mallar piollos. Que estes a decir, dedo pijo, quincalleiro e presumido? Non conseguirás avergonzarme. Eu sempre fun azote dos piollos. Defendín as cabezas da xente pobre. E se non fose por min, as túas marquesas estaríanse rascándose o cabezolo toda a vida. Non sabes o que dis, Ana Namazunchón. Ala, vai pasear cos teus piollos e pulgas. Os teus insultos non me aflixen. Eu son anano, matapulgas e matapiollos. É moita honra. O matapiollos ten toda a razón. O matapiollos ten toda a razón, o matapiollos ten toda a razón. Mira quen falou. Un extraviado peta e pouquiño que non sirve para nada. Dasme pena, dedo do aro, dasme pena. E non por ser de dedo, senón por olvidalo. O único que ten mal para ti é o oure. Estou de acordo con Mamimiño. El non di máis que a verdade. Con tanto ouro e arrogancia estás a olvidar o que realmente é un bo dedo da man, un dedo, como a todos nós. Sí, un dedo da man, pero un dedo dourado. Xente rica, xente importante, escólleme. Eu son o preferido, o preferente. A min vísteme sempre de ouro e pedras preciosas. Agora toca falar a mí. Non é certo que os dedos non formamos unha dedocracia? Que quere decir unha dedocracia? Que no territorio da común ten que haber unha sociedade. Pero uns somos máis dedos que a outros. Que queres dicir con que uns somos máis dedos que a outro? Que na dedocracia ten que haber unha xerarquía, os niveis de importancia. Ou sexa, dedos dourados, dedos apiollados, dedos apreciados, dedos despreciados, dedos esbeltos que andan coa cabeza estirada. É iso que queren dicir? Mira, matapiollos, sen desprezar a ninguén, pero non é mesmo ser un matapiollos que ser un dedo dourado e diamantino. E non é mesmo ser anano gordecho que ser algo forte como a mí. Non estou de acordo contigo. Os dedos da man somos diferentes, pero todos somos útiles. Iso E o mesmo territorio pensei, da man común. iso mesmo pensei eu. O territorio da man común necesita a todos e cada un de nós. Claro, por exemplo, eu axudo a Burabolos e desta maneira podemos escribir con maior facilidade. E se a nosa man quere escribir unha máquina ou un teclado de ordenador, todos podemos colaborar e ser útiles, non si? E se quere tocar a guitarra ou piano, que? Todos somos útiles. E todos somos útiles. Ademais, que yo pregunten a Beethoven, a Mozart ou Mestre Rodríguez. E todos os dedos colaboramos cando a nosa man busca e estreita a outra man amiga. Pero non me negarás que eu son o dedo máis grande de todos. Sí, pero esa calidade non se fai superior a ningún outro dedo. Resulta moi axeitado que uns dedos sexan altos, outros baixos, uns gordos e outros flacos. É así como conseguimos equilibrio na dedocracia. Eu penso que a cousa está ben clara, para quen quere entender. Ben, recoñezo que nunca pensarán nestas cousas. Creo que agora comezo a apreciarvos máis. Iso de escribir no ordenador, tocar na guitarra ou piano, sí, teño que recoñecer que nunca pensarán nestas cousas. A min, a verdade é que eu tiña a cabeza chea de marquesas. Eu tiña a cabeza chea de xigantes. Creo que agora comezo a apreciarvos máis. Eu síntome máis cerca de todos vos. Eu tamén me sinto máis cerca de todos vos. E se alguén necesita axuda, que avise. E se alguén lle pica o cabezolo, que avise.
Pois agora imos a celebrar a nosa unión. Boas nosas,